O alcalde José Ramón Romero e o edil de obras José Luis Ruiz supervisaban esta mañá o resultado das obras levadas a cabo nas últimas semanas en varios camiños de titularidade municipal da parroquia de Bealo. En concreto, visitaron 3 viais nos que se actuou, que unen os núcleos da Ermida e a Candosa, Bealo e a Igrexa, e a Galea con Isuachán. A actuación tivo un orzamento total que supera os 41.000 euros, subvencionado en parte por unha liña de axudas da Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, o AGADER. As obras consisten na mellora dos firmes no lugar de Jalea e no lugar de Bealo, do firme de asfaltado. O que se fixo foi mellorar o asfaltado en estas zonas nunha superficie lineal de máis de 1,5 km, de máis de 1.500 metros, e no lugar de Candosa, procedeuse á mellora con zaorra compactada de máis de 400 metros. Como digo, todas elas na parroquia de Bealo, e, en principio estamos moi contentos con como quedaron rematadas as obras e pensando no futuro e na mellora das zonas rurais do noso concello. Este tipo de actuación sirve para facer unha cohesión social e territorial dos núcleos do noso concello, entre aldeas, e dende que entramos estamos pensando no rural e estamos facendo obras no rural, e esta é unha delas. Como ben di o tenente alcalde, xa estamos traballando de cara ao próximo plan, que é un plan bienal para o ano que ven, máis para o siguiente.